Ola, somos Estela, Teo e Adrián do Colexio Ceis San Ramón de Moeche. Hoxe vos presentar 6 curiosidades da nosa terra, Galicia. Empecemos! A primeira curiosidade é cantos chanzos ten a Torre de Hércules, coa incrible cantidade de 234 chanzos. Meca, agora xa entiendo as maniotas de onte. Xa che digo. A seguinte curiosidade é a única praia de area negra non volcánica que está en Galicia, a nosa terra. Esa praia é a praia de Teixidelo, en Cedeira. Do mundo. Exactamente, do mundo. En Cedeira, pero iso non está preto do Cabo Ortegal? Por iso mesmo, porque Cabo Ortegal é o mellor cabo do mundo. E a terceira curiosidade, a fervenza do Ézaro, que é o único río que desboca no mar por unha fervenza. Ese río é o río Xallas. Iso debe ser moi bonito. Eu estuve ali e sí que é moi bonito, a verdade. Ia modar darse un baño despois de facer deporte. A seguinte é a invención de un dos mellores xogos do mundo. Ese é o futbolín, que inventou o poeta galego Alexandre de Fisterra durante a Guerra Civil. Inventouno porque lle gustaba moito o fútbol, pero como despois da Guerra Civil mancouse das pernas e quería seguir xogando, fixo. Que gran invento! Viva Alexandre de Fisterra! Eu xoguei moitas veces, é divertido, aínda que son moi malo. Iso é verdade. Imos vos contar a penúltima curiosidade, que é a muralla romana de Lugo, que é a única muralla romana intacta. Iso foi Na Idade Antiga. E a curiosidade máis importante da nosa lingua, o galego! Iso mola moito. E aquí nos despedimos. Ata a próxima. Adeu!